non se sabe cal é a pedagogía que funciona mellor. Realmente, a pedagogía non é unha ciencia experimental, é unha ciencia que está no límite da ciencia social, da ciencia humanística, da psicología, tal, pero non é, consideramos que non é unha ciencia experimental e os pedagogos non demostran científicamente o que é o mellor. E, por tanto, temos que o que funciona e o que non funciona vai se vendo cun sistema de proba e erro. Isto funciona, isto non funciona. Isto funciona neste contexto, isto non funciona neste contexto. Ademais, os cambios sociais que se producen en relación coas tecnoloxías e con novos situacións de chegada de inmigración ou que sexa, os centros non están dando resposta á realidade porque están constreñidos polo que os gobernos van indicando. Periódicamente hai intención de cambios de reformas educativas, implementanse novos proxectos de educación que tardan 20 anos en poñerse realmente a funcionar e cando pasan eses 20 anos pois as cousas volveron a cambiar e ese sistema volve a non servir para nada. Entón, nós pensamos que ten que haber unha autonomía consideramos que ten que haber unha autonomía absoluta, como pensamos que iso tampouco é posible e ademais o marco jurídico non o permitiría, pois consideramos que a conversencia ten sempre que pedir máis autonomía aos centros para organizar asignaturas, currículos, horarios, calendarios incluso, para atender as demandas. Non ten por que ser obligatorio empezar o non sei que de setembro ou rematar o non sei canto de xunio. Os centros deberían de poder organizarse moito máis libremente. Despois, ademais do tema de eficacia, está o tema das liberdades individuais. O Estado tamén é o que nos indica cales son os valores que temos que transmitir no ensino. Valores que probablemente compartamos e que seguramente son ben intencionados, pero que non deixan de ser os valores que unha serie de xente determina, e as familias non poden escoller realmente unha educación acorde con mellor cos seus valores, que poden ser os valores galeguistas, os valores católicos, os valores musulmáns ou os valores ecologistas, os que queiramos. Pero as familias non están podendo escoller os centros en función dos valores que teñan. Consideramos que non hai uns valores absolutamente positivos e que unha maior heteroxeneidade tamén na cuestión dos valores é moi importante para calquera sociedade e para a sociedade galega tamén. E, por tanto, estaríamos unha vez máis no de sempre, que o Estado non interveña tanto na organización e nos proxectos educativos dos centros. Que teóricamente hai unha liberdade burocrática. Os centros poden escoller un proxecto educativo e un plan de centro, pero deixa un papel mollado e ao final os centros teñen que estar ao que lles mandan os gobernos de turno. E, por tanto, consideramos que para resolver isto, o ideal é o sistema de cheque escolar. Non concretamos no relatorio como habería que implementarlo, eso sería unha cosa dos programas electorais. Sabemos que está funcionando en algúns países. Normalmente consiste en que os concellos, por exemplo, ou alguna institución dá o cheque escolar a cada familia por cada fillo e con ese cheque os alumnos asisten ao centro privado ou público que consideren oportuno. Nos pensamos que se os centros teñen maior autonomía, maior liberdade e as familias poden escoller a que centro ir, co paso do tempo, a medio prazo, todo isto melloraría bastante. E habería uns centros que estarían atendendo a sociedade. E nestes momentos temos uns centros, o sistema educativo, en xeral, funciona da seguinte maneira. Unha serie de expertos deciden en que consiste o ensino para modular a sociedade, como unha idea rusoniana de o ensino para cambiar a sociedade, para que a sociedade sexa de tal maneira, en lugar de ensino atendendo a sociedade, cales son as súas demandas no mercado laboral, as súas inquietudes culturais, artísticas, sociais, ou que sexa. E, por tanto, pensamos que se lle ten que dar a volta completamente a ese triángulo ou a esa pirámide. Temos un comité de pedagogos e de expertos do que sexa que organizan o ensino para que a sociedade sexa dunha maneira. Nos pensamos que o que ten que facer é que o ensino atenda, a universidade atende cales son as demandas laborais, a formación profesional atende cales son as demandas laborais, a propia universidade atende cales son as demandas culturais e artísticas da sociedade e, por tanto, nun sistema de oferta e demanda
irá nunha progresión mellorando e atendendo a cales son esas necesidades. E ao mesmo tempo, o ensino secundario e o ensino primario irían atendendo a cales son as demandas desa formación profesional desa universidade. E estamos facendo ao revés. Nós dicimos en que ten que consistir a sociedade a través de o ensino como un medio para que a sociedade sexa como os gobernos de turno queiran.